Ai. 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 Hai un bebé. Hay un bebé. Hay un bebé que fuma. Hay un bebé que fuma no porriño. Ten 17 meses e medio e fuma un paquete o día. Hai un bebé que fuma no porriño. Chámanlle o bebé fumón. Agarra os cigarros coa man enteira. En canto sente o tacto do pitillo, pecha a palma instintivamente, dirixido polo reflexo ancestral que noutrora nos mantiña firmes as polas das árbores. Hai un bebé que fuma no porriño. Fuma industrial. Non sabe liar cigarrillos. E vos moi pequerrecho aínda. Xa aprenderá, xa. Ten toda a vida por diante. Mais ou menos. Hai un bebé que fuma no porriño. Seus pais están moi contentos. Camiñan pola vila moi pagados de si mesmos. Están convencidos de que o seu fillo é superdotado. Onde se viu? Preguntan. A un meniño caer no vicio tan cedo. A autodestrucción consciente está ao alcance soamente das mentes máis preclaras. Hai que ser moi intelixente para tomar as peores decisións. Hai un bebé que fuma no porriño. Lévano todos os días de paseo polo parque no seu carricoche que parece unha locomotora de vapor. Hai un bebé que fuma no porriño. Non usa chupete, chucha nas cabichas. Vai medrando paseniño. Estánlle saindo agora os primeiros dentes e son amarelos. Bueno, vale. É que eu, perdón, é que eu gustame escribir cousas de vez en cando, escribo cousas así, a ver o que sai, as escribo. Eu considero-me escritor, eu son escritor, considero-me escritor, é certo que son o único que me considera escritor, pero bueno, eu vou así, teño escrito de todo, teño escrito relatos, teño escrito poesía. Incluso escribín unha vez unha proposta de spot publicitario para Abel Caballero, para o PSOE de Vigo, pero non mo colleron, non sei por qué. Se cadra un día volo leo, se teño tempo, non sei nada. Quería aproveitar que estamos en Xoves Santo e dentro de nada imos celebrar a matanza do porco para contarvos unha dúbida que eu teño, unha cousa que teño na cabeza, que vos sabedes quen é San Xosé, verdade? Aplaudides se sabedes quen é San Xosé. Ele era carpinteiro, isto sabédelo, verdade? E sabedes tamén, se cadra, que o Imperio Romano precisaba dunha gran cantidade de cruces de madeira ao ano por motivos do seu sistema legislativo. E eu pregúntome, tendo el que alimentar bocas de muller, fillo, mula e boi, non poderá ser que algunha vez tivese feito cruces de madeira para os romanos? Pregunto. Porque ao final o traballo é traballo. E se pensades que é difícil ser o fillo de Deus, intentade ser autónomos. E digo eu, se así fose, seguiríamos dicindo santo. Quer decir, onde remata a supervivencia económica e comeza o colaboracionismo? E se fose así, pregunto, non podería ser incluso que lle axudase Cristo? Se cadra non cortando madeira, pero igual como modelo. Rollo, ven aquí, fillo, ven. Ábreme os brazos aí.
que teña que tomar as medidas. Eu penso que é sospeitoso que en todos os crucifixos o ancho de hombros vaille mallado. Non sei, supoño que ni Dios se libra de las contradicciones, verdad? Bueno, agora, se me permitides, vou facer a miña imitación dun humorista da televisión de Galicia. ¡Bravo! Bueno, ¿qué? ¿Cómo están? ¿Cómo están? Bienvenidos a esta foto. ¿Cómo están? Bienvenidos. ¿Cómo están estos? Outro día que nos contaron vos que pasou outro día, que pasou outro día, unha cosa a mi madriña, o que pasou outro día, estaba eu con meu sobrinho, bueno, estaba eu con el comigo non estaba, el con que estaba? Con teléfono, el estaba con teléfono, todo o día con tistos, el estaba todo o día con tistos, e eu estaba ali mirando a Madrid, claro, estaba mirando a Madrid, eu escoitaba que dicía cousas en un momento e dime, "Odes, tío, que?" Digo, que? "Axúdasme a facer un tren." Digo, como? Dime, "Axúdasme a facer un tren." Digo, como? Dime, "Axúdasme a facer un tren." E digo, eu, mira, filliño, eu non son ingeniero, non traballo na rede, eu non sei o que é un tren, non podo axudar a facer. Mira, eu non é bueno. Outro día pola calle mirei unha rapaza nova e dixen eu, "Esta muller vai talmente como unha puta, eu non é." E dixen eu, "Rea." ¡Bravo! Este arquetipo do humorista da televisión de Galicia non é senón froito dunha ideoloxía política degradada, produtora de infracidadanía. No humorista paleto da televisión de Galicia materialízase ficcional e televisivamente unha idea do galego subordinada ao alleo sempre. Unha idea do galego condenada á ignorancia eterna, a estupidez perenne e a idiotez xenético-rural. Cada frase do humorista da televisión de Galicia é un cravo máis no ataúde da noso intelecto colectivo. Outro día foi unha cafetería moderna, se chamaba City Coffee, dixen, pois voi para a City Coffee, dixen, dadesme café, non temos té, tendes té, arrea, que tendes, temos té, e dime, que tipo tendes? Temos té matcha. Digo, como? Temos té matcha. E digo, mira, cuida un poquinho as formas, non? Dime, temos té, señorita, pero té macho, que forma é esta de falar? Relevo, o té macho, tío, me cajo, relevo, relevo. O Halo de Vigo. Hai un halo en Vigo, un halo alto, grande e vigoroso, un halo fachendoso que leva a xente de baixo arriba e de arriba abaixo. Polo punto máis alto do halo de Vigo pasea unha familia, pai, nai e filla. A nai vai adiantada, vai falando por teléfono, pai e filla van detrás. O pai faille a nena brincadeiras desas que se fan en sitios moi altos. Dille, tírote. ¿Queres que te tire? Mira que alto estamos, Tírote. E a filla ri. Escacha de risa porque entende a ironía. O xogo de ficción formal e inofensivo que lle propón o pai. Sábese segura, no punto máis alto do halo de Vigo, sen risco algún. Tírote? Mandoche abaixo. A nai segue adiante, allea ao xogo. Fala con alguén que non sabemos. O pai mira a desguello no punto máis alto do halo de Vigo.
¿Quieres que te tire? Mira que te tiro, ¿eh? ¡Hostia puta que te tiro, eh! ¡Ja, ja, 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 ja! A filla segue rindo, escacha de risa. Mentres di, no. Falla moita gracia a proposta. Como me vai tirar papá desde o punto máis alto do Jalo de Vigo? É absurdo e por iso é tan gracioso. A súa gargallada rebota nas paredes de formigón e devolve un eco amidonado polas notas do progreso urbanístico. Jalo! A nai adiantada fanlle rir polo teléfono e ponse colorada. O pai mira a desguello. Tírote? Voute tirar? A nena escacha de risa de só pensalo e xusto nese momento ten unha revelación, un salto madurativo. Pensa, sendo tan graciosa a proposta que me fai meu pai, a de mandarme abaixo dende o punto máis alto do Jalo de Vigo para reventarme contra o asfalto. Sendo iso hilarante, digo, non será aínda máis gracioso se eu, no canto de negarme, afirmo. Ese en vez de poder poñer freo ao absurdo, doulle aínda máis impulso renunciando incluso a sagrada norma de protexerse a un mesmo. Non será iso máis gracioso na nosa pantomima? Máis novidoso e catárquico? A bofé que sí. A nai adiante. Colga o teléfono. Os ollos do pai contra o fondo gris do Jalo de Vigo. Tírote? Tírame. Escacha. Vota Partido Socialista de Vigo. ¡Presidente! A estas alturas... Muchas gracias por ir.